Aurora ten frío, pero así non hai quen poña a calefacción. A factura lévalle máis da cuarta parte da pensión. A Aurora cústalle entender por que ela, cunha pensión mínima, ten que pagar tanto por algo que producimos na terra e mesmo exportamos. Aurora pode conformarse. Ou non? O domingo 28 vota BNG. É o momento.